calmantes, cariño. Dorme un pouquiño. Tenta descansar, corazón. Na cabeza. Teño sede. Agora acabo xa, Senta. Que? Retomando o traballo? No, estaba poñendo o día o proxecto de expansión da adega. A ver, conta. Hai algunha novidade sobre a reclamación? Sí, a orde judicial sobre o pazo e as viñas de Outeiro chegará hoxe, seguramente. Pensei que te alegrarías. Canto antes remate o proceso, moito mellor. Non, alegre estou, pero tamén intranquila. O xuiz xa tomou unha decisión e eu non a coñezo. Supónme moi nerviosa. Acaba de quedar dormida. Gracias por ocuparte dela, Olaya. Acabo de falar co médico que atendeu no hospital. Pero que lle pasou? Ainda non me explicaches nada. Puido ser fatal, Olaya, fatal. Cada vez que penso. Pero que foi? Tete últimamente non se atopaba moi ben. Desmayouse. Non. Foi unha caída. Estábamos na adega e caeu polas escaleiras. Sabes que te testa? O do embarazo, sí. Sí, claro que sí. E non lle afectou? Pasoulle algo ao neno? Perdeu-no. Gonzalo Lantaño é un rival moi difícil. Que non está nada claro, vaya. Para sermos realistas, digamos que hai un 50% de posibilidades. Perdón. Ui, perdón. Hola, mamá. Que tal? Que guapa estás, non tes marcas? Ai, xa che dixen que non fora nada. O peor da agresión levo no miña amiga, pero xa está mellor. É que hoxe imos a ver o resultado da orde judicial e César veumo contar. Hola, César. En fin, eu marcho. Benvida, Leonor. Cando saiba algo, volvo, Gloria. Moi ben. Leonor, gustaronche as cancións de Esmeralda? Moito. Sinas todas de memoria. Adeus. Ata logo, César. Ai, que ben. A caída provocoulle un aborto. Que horror. E ela sábeo. Pero hai que dicirllo xa. Non, espera. Pecinlle ao doutor que non lle dixese nada e piducho a ti tamén non lle digas nada, Olaya. Como que non? Te ten que saber a verdade canto antes. Non. Ten que sabelo, pero espera que sexa eu quen llo diga. Ti que sempre a ti veches acobardada, agora vas dar a cara neste trance. Fíxeno mal con Tete. Fíxeno mal con todos. Eu estaba con ela cando pasou. Estábamos discutindo. Ela quería escapar de min, me esbarou. Señor. De non discutir con ela, isto non pasaría. Entendes por que quero ser eu quen yo diga? Síntome responsable, Olaya. Un pouco tarde para arrepentimentos, non che parece? Son un desgraciado. E nin sequera son capaz de recoñecelo. Por eso, quero dar a cara agora. Tens que entendelo, Olaya. Está ben, se o queres. Cuídame moito dela. Estaría mellor no pazo. No.
Non, prefiro que estea contigo. Eu agora teño que ocuparme dun asunto urxente, pero de seguida volvo. Ai, aboa, nesta estufita unha pepona, tira con ela. De tirar nada, filliña. As fotos contan a historia da nosa vida, non che parece? Pois bonita historia dunha nena con sobrepeso. Mira pa a velliña que estou facendo, vela. Mira como che chosco o ollo. Ai, miña reina, moitas ganas tiña eu de ver aquí a foto de algunha boda. Se o dis pola miña, ao mellor non lle falta tanto, Bueno, nena, bueno, non andes tan apurada. Ti eres unha nena. Digo pola boda de túa nai. Moitas ganas tiña de vela casada con Pepe. Graza de Soleman, non? Sei que onte no teatro algo pasou. Denes un bico. É que? Por algo se empeza, non? Non dou imaginado a mamá darlle un bico a ninguén, Mira que ela é seca. Ai, neniña, tiñas que vela de nova. Alegre e bulideira como unha xouxe. Mira, mira que sorriso máis bonito. Home, artista! Ai, machiño, vaya parroira levo. Coño, echo frío, Pepe. Non estaría so aire toda a noite. Mira que darcho frío con Carmiña, eu que ben pensei que chía dar calor. Cálame, cala. Antes, despois do eso, fun á praia e tirei ao mar. Non me deu tempo nin a sacar a roupa, nin nada. Nin tempo lle dou a sacar a roupa, pois. A Carmiña deulle tempo ou tamén anda co frío no corpo, como a ti? Cala, home. Carmiña non se bañou. Fun eu só que quería espabilar un pouco e despertar. Saber se estaba soñando. Ou se soñaba que soñaba, ou se era un soño, ou se era realidade. Era realidade, machiño. É unha realidade tan maravillosa que non me deixaba nin respirar. Para carallo, bueno, eso é o mar. Que? O mar, Pepe, o mar, que non che deixa respirar. É por iso polo que a xente morre afogada, non sabías? Cala un pouco, atende. E que fixestes con Carmiña, ao final? Porque despois do tremendo bico que vos espetastes no teatro, xa pensei que non... Ou que pasa? Eso era puro teatro? Eso era verdade, Entón, por que non estás con ela? Porque teño que estudiar moi ben o seguinte paso, entendes? Non podo meter o zoco outra vez a facer a típica pepada, porque... agora que van as cousas ben non pode ser. Bueno, pero entón agora por que non marchas con ela? Marchar? Iso é fuxir, home, xa fuxín unha vez, non pode ser. Ía para un baile, sabes? Mamá nun baile. E que facía? Barría o salón? Porque co seu carácter andar de troula non lle iba moito, Tempos foron, miña neniña, tempos foron. Saía, divertíase. Pero pasou o que pasou e virou teimuda e amargada. Tivo moitos mozos. Tiña, inda che tiña. Pero apareceu o demo e nunca máis. Quen foi, aboa? Por que nunca mo dixeches? Un mal nacido. Un desgraciado que vos tirou as dúas como se forades dous trapos. Ai, miña neniña, queira Deus que ti teñas máis sorte. Moito olliño con que andas. Os homes non che son de fiar, sabes? Tampouco son todos iguais, aboa? Non, iguais non, pero son che parecidos. E ti? Ti non tes por aí ningún rascamaseiras que che encha ollo? Non me digas que sí. Tes noivo? Ai, a miña neniña que ten un rapaz. Ai, e de onde é? Coñezo eu, é de Cambados. Non, é de fora, é de Vigo. E sabe o túa nai? Ai, cando o saiba. Por que non o invitas a vir comer muller un día e preparo unha con grelos? Choramos os dedos. Que cousas tes, aboa? Non, ele é moi tímido, E ademais, tampouco somos noivos formais. Anda, muller, anima-o. E que tes pensado? O destino. Se o destino quixo que nos xuntáramos agora, pois haberá que deixar que o destino decida cal é a seguinte decisión. Haberá que deixar que o destino tome esas decisións. Hai que estudialo. Pero que destino nin que piñas de piñeiro se fomos nós? Se fomos nós! Fomos nós! Fomos nós! Que rezamos e puxémoslle velas a Santa Rita para que vos axudase, Pepe. A Santa Rita. E tamén as ánimas do purgatorio, que todo axuda, home, claro. Carmiña, aí é vostede, señora Carmiña. Si, mire, son harpos, si. Está Carmiña.
faz aquí? Ti quen che deu permiso para entrar no meu despacho? Ti xa non traballa nesta empresa. E nada do que hai aquí che pertence. Que colliches? Pero que fumes, Telmo, que fumes? Espera, espera. Non mo digas, deixame adivinar. Seguro que ti é o meu sustituto. Desde logo que non. E ti tampouco é o director de Brandán. De modo que podemos falar de igual a igual, non? De igual a igual. Que? Ti é máis eu, Telmo. Non quer. Deixa todo onde está. Estas cousas son miñas. Vou nas levar e ninguén mo vai impedir. Se comprobamos que efectivamente son documentos persoais, non haberá problema. Comprobar. Queresme registrar como se fose un vulgar ladrón? A ver, home, a ver. Ela que tal está? Porque, que pensa facer con respecto a Pepe? Nada. Pois hai que facer algo, Pepe xa está outra vez. Mire, podemos facer unha cousa. Ai, moi ben. E por que non nos chamaba usted? Non sei, dígalle que se avariou a neveira outra vez. Se o Messi, como non vai creer? Peña, teño que colgar, vale? Peña, chame, hasta ahora. E ti que manche tengo do bigote, que pena cherá que se me medra. Se me medra xo afeitarei. O que, home? Carmiña. Carmiña. Carmiña! Ah, é vostede, señora Arminia. Como que? Pero se a neveira xa mirei, a neveira tiña que estar perfectamente. Sí, señora Arminia. Sí, señora Arminia. Sí, señora Arminia. Sí, señora Arminia. Agora mesmiño vou para lá, Pepe, seguro que Carmiña está na casa. Esta vez non estropees, Mira, cando se vai a vella, ti salta sobre Carmiña como unha de nosín. Bueno, como un San Bernardo. Sí, home, sí, co barriliño da caña aquí colgado, non? A historia é que Carmiña non saia viva da cociña, tío. Ti antes de empezar ca neveira, asegúrate ben de pechar as portas e as fiestras. Que non tiña escapatoria, meu. Pero eso non rima. Ten que ver. É o sistema que ti impuxaches na empresa. Lembras? De aquí non sai un só papel sen ser revisado. Sí, dígame. Que novidades hai sobre o preito? Hoxe mesmo. Ve estupendo. Moi ben, pois xa falaremos. Por certo. Estudiache as circunstancias do meu cese. Gustaríame facer algo ao respecto. Sí. Moi ben. Gracias. Tampouco ia marchar da adega sen dar un pouquiño de guerra, non, Telmo? Está no teu dereito. Que che vaya ben, Telmo. Ese maletín non sae daqui. Seguridade. Vale. Quedade coas vosas miserias. Quedei con ela para falarmos da fundación e estás atrasando. Non está no paz, mamá. Como que Tete non dormiu aí? Eso sí que é raro, sí. En canto saiba algo, chámote. Un bico, adeus. Hola, Diego. ¿Qué? Está aquí Tete? Non. Macho, non a topo por ningures. Te va buscando... Onte non dormiu no pazo. Non. Seguro que non sabes nada dela, Xan. Sí, home, sí. Sí sei algo dela. O mesmo que a ti, supoño. Que muñonada, Iso é todo o que se che corre dicir. Tete está embarazada e resúmelo como unha muñonada. Veña, Xan. Son un toso, macho. Son un imbécil. É que contoume así de súpeto. Colleume por sorpresa. Non saben que dicirlle. Que sei, o que lle faltaba. Tío dixeches, Xan. És un perfecto imbécil. Me tingo zoco entre nós. Era o tofuciño. Ahora quero vela para pedirlle desculpas ou algo. Espero que non fixexe ninguna parvada. Chamarina ao móvil. Non chames. Leva todo o día intentando chamala. Terá o desconectado. Sabes unha cousa? Tete quere ter ese fillo. Non o sabía, non. Hola, e este? Marquei o teu número sin darme conta. Quería falar con Tete. Ti co móvil de Tete, é iso?
Que? Como está? Como está que? Fala claro, que non te entendo. Que pasa? Agora vou para aí. Adeus. Que? Está na casa da Laia. Tete tivo un accidente. Merda, sabío! Vigo gustoume moito. E na universidade genial, coñeci unha acha de xente. Ou seja, que me botaches moitísimo de menos, xa o vexo. Ai, pobriña. E ti que? Aparte de non vivires en mí, claro está. Algún problema, pero ben. Logo non serán moi importantes, non? Ao mellor é unha exageración chamarlle problema. Mais ben foi unha decepción persoal. Como de persoal? Diego, agora non quere publicar a biografía dos Lantaño. Non está disposto a que se saiba o que seu pai lle fixo a abo. Ata certo punto é lóxico, non? Sí. Prefire ocultar os trapos sucios da familia a apoiar a unha amiga, sí. Non podes xulgalo así. Para Diego ten que ser unha situación moi difícil. E para min? Ti sabes como me sentín cando escoitei toda a verdade naquela cinta? Claro que o sei. Se cando me contaches por teléfono apenas podías falar. Decepcionoume, Leonor. E as cousas non poden seguir igual entre nós. Que queres dicir? Que Diego e ti xa non... Papá enterouse do embarazo. Sabe todo. Non fales, descansa, miña rola. Chamoume ao seu despacho e... insinuoume que era un mal momento para ter un fillo. Que fillo de... Que pasa? Non estás de acordo comigo ou que? Como non, xa? Eu dixenlle que quería ter ese neno. Tranquila, non fales, veña. Non fai falla que digas nada. Tete, un san pequerrecho, Que me iba a decir? Un sansiño. Un Sansón, claro. Ti non querías. Non quería que... Un neno. Home, prefería unha nena. E así chamámoslle como a ti, Tete. Bueno, miña nai chamaríañe María Teresa. María Teresa! María Teresa! Discutimos, quixen zafarme dele. E caí. Agora descansa, Sara. Agora descansa. Todo o seu tempo. Ese xa descansará máis tarde. ¿Qué pasó? Escúchame, mi niño, que viene el cucón y te come la petena. Si se lo dijo yo. Co tempo esquecese todo. Igual volves con Diego, non? Ti crees? Sí. E ti que? Ti esqueciche la rabia que sentías por César? Pois ainda que non o creas, sí. De verdade? Gustaríame creercho. Hai cousas, sabes? Pequenos detalles sin importancia que nos fan reflexionar. Pois agárrate a eso, Leonor, porque César está o pasando moi mal. As cancións de miña nai, de Esmeralda, fixeronme pensar moito. Pero de aí a consideralo como un pai, non sei. Quen che fala de tanto así dun día para outro? O primeiro paso é a reconciliación. Pensarei, non vale? Prométocho. Gracias. Está a dormir. Marcha. Chao, petarrecho. Xan. Que? Aténdeme. Teño algo que dicirche. Algo que ti tamén debes saber. Tete perdeu o fillo que esperaba. Que estás dicindo? Sí. A caída provocoulle un aborto. E sabe? Non. Gonzalo pediume que non llo dixera. Pois vai ser a última cousa que pida esa tía. Quere ser el quen lle dé a noticia. El? A ese mato. Oístes? A teu irmán mato. A ese tío mato. Xan! Xan!
Nada de facerlle caso a Gonzalo. O único que quere impoñer a súa vontade. Esperaremos que se recupere un pouco, non? Desde logo. Boa pazo. Mamá está moi preocupada por Tete. Non lle digas nada, vale? Xan! Xan, compañeiro. Sabes onde vou? Vou a de Carmiña. Este é o destino, amigo, é o destino. Primeiro, o do teatro. Agora está a María. Este é o destino que quere que nos unamos, home. Conteicho do teatro. Oh, mi madriña. Nin en soños pensei que me podía pasar algo así. E todo o mundo ali aplaudindo. Non era desto. É que onte me deu o arruto. Tirei-me ao mar, con roupa e todo. Foi unha parvada, pero era o que tiña que facer. Mira, estou nervioso, sabes? Tremo como unha vara verde, pero hoxe é o día, ten que ser. Mira, quen tivera coraxe, pediríalle tantas cousas a Carmiña. Con unha só. E ti que? Onde vas con tanta presa? Sorte, Pepe, que ben a mereces. E desesa a min tamén, porque hoxe é o peor día da miña vida. E non fixo máis que comezar. Xan, que pasa? Podo facer algo por ti? Xamón, Xamón, a que ven tanto escándalo? Pois non sei que pasa aquí, señora Herminia. Traballa todo perfectamente. Que é o que vai malo? O que vai mal, Pepe, sodes ti e Carmiña. Parecedes dous galos pampos. Que é o que hai que facer para arranxalo vos? Non chegou da bonda co do teatro? Se por min fose, señora Herminia. Por min fose, se por min fose. O que hai que ter sangue nas veas, centella, é espabilar. Cando a un lle interesa algo. Pero nada. Xa o decía a defunta de miña nai. Para cá, Maragota e media. Pois non sei, eu non entendo nada. O que quere que faga? Eu non sei. Pero, tío, de me levas a un respaldo. A que esperas? Carmiña está a chegar e ti que pensas facer? Non sei. Mira a lavadora. A lavadora. A cabeza, xa pinchón. A cabeza é o que tes que mirar. Pero, bueno, ti queres casar con Carmiña ou non? Pois dillo, fale, acabade dunha vez, espabilate. Como? Aquí, agora? Voulle dicir así, pero por San Pauliño da Espiñeira terei que preparar algo, terei que ensaiar, non? Pero que ensaiar nin que rayos? E tío de me levas se non me queres apampar. Ai, o demo. Ti queres amolarme, ou? Que esperas? A que se che pasa a caldeirada de todo e o peixe só sirva pros gatos? Ten razón, señora Herminia. Concede mamán da súa filla. Ai, o demo me leve. A quen yo tes que dicir é a ela, galo pampo, non a min. Pero ves que disposición. Tanto da Xan como a Pedro. Estamos apañados. Traedesme frita, meu fillo. Hola. Hola. Hola, mullerola. Carmiña, trouxeches todo o que che dixen? Sí, todo. Pois porno aí, que eu veño agora. A ver se teño a bombona fora. De que? Tiña moita avaría, neveira? Non. Só precisaba que unhas mans agarimosamente a puxeran a funcionar. Ai, xa estás ti con as túas parvadas. Carmiña, teñoche que dicir unha cousa moi importante. Ti quererías... É para hoxe, Pepe. É para hoxe, pero... Estás ben, Pepe? Ti quererías... Pepe, imos ao ambulatorio. Pepe. Pepiño.
Dispara. Dispara, cabrón. Pero non falles, Non falles. Se che disparo non fallo, Xan. Ti és un cobarde. Un cobarde. Ti non fas nada, nada. Mandas oídos que fagan cousas. Só con Teté, non? Cala! Só con Teté te atreves. Cala! Filla! Só con Teté. Xan, polo que máis podes, marcha! Isto non rematou. Marcha, Xan! Non rematou. Non. Vou-te matar. Vou-te matar. Solta! Mira... Ai, que non entendo, Pepe. Ai, Pepe. Carmiña. Que? Pepe, non te entendo. Por que non mo dis con sinais, Ai, non sei que estás dicindo. Pepe, levanta de aí, Por que non mo escribes nun papel, Collo un boli e un papel. Ai, Jesús, toma, mira, a ver, pon aí. Bueno, o que faltaba. Agora tamén emudeceu o boli. A ver, mira, con esto non haberá problemas. Bueno, mira, é o destino, Pepe, que non quere que... A ver, un coitelo. Ai, mira, Pepe, xa falaremos. Outra vez será. O que che quere dicir, Carmiña, Pepe, é que está enamorado de ti e que quer casar contigo. Ah, que sí, Pepe? E ti, non tes nada que lle dicir? Outra muda. Pois digo eu, Pepe, ela tamén quere casar. Non hai máis que mirar aos ollos, non a ves? Veña, non hai vida máis feliz que me lo digo eu. Ides a ser moi felices. Non hai vidiña como a esta. Falo co crego, e enseguidiña que fago unha boda, que xa dentro de 2 semanas. Parécenos? A ver, danos un bico. Son Gonzalo Lantaño. Quero presentar unha denuncia por agresión. Sí, agora mesmo. Xan Rei. Sí, o cuartel. Cando? Sí, moi ben. Ali estarei. Gracias. Déxame curarche. Canto máis esperes, máis se vai doer. Non. Teñome que examinar as feridas. Xa. Pero limpo cho sangue, nada Que non, xía, deixa estar. Perdoa. Gracias. Salvaches má vida. Por certo, para que viñas? Para axudarche. Dixenche que o faría, non? Sabías que Xan viña por min? Non, pero sei outras cousas. Na exposición de Manuel estaba Gloria, con ese home, un que creo que é abogado. César Gómez. Ese. E falaban de que te botaran de Brandán. Gloria parecía moi satisfeita. Así que Gloria estaba informada de todo. Seguro que a estas horas xa está gobernando a miña adega. Posiblemente eso era o que quería, non? Sí, pois non lle vai resultar tan fácil a victoria. Isto é só o principio. E as cousas non son como empezan, senón como acaban. Conta comigo, Gonzalo, eu vouche seguir axudando. Se te queres vingar de Gloria... Axudarme, tío, vingarme de Gloria. Non me faga rir. Este frasco, de onde o quitaches? Estaba no fondo do botiquín. Non é desinfectante? Non, é tóxico. Pon onde esta banda. Eu marcho pro cuartel. Este cadriño non merece este lugar, dona María. Deberían poñelo máis agochado. As cousas feitas con cariño merecen o mellor lugar, Manuel. Hola. Hola, fillo. Botache unha man, Manuel. Non fai falta. Soubeches algo de Tete?
Está na casa da Laia. Tivo un pequeno accidente. Que lle pasou? Esbarou na adega e caeu polas escaleiras. Pasoulle algo? Tivo sorte. Non fracturou nada. E que faría ela na adega? Que raro. É precisamente o día que Gonzalo deixaba Brandán. Non lle digas nada a Isabel. Xa ten bastante co de Iago. Non, claro, cando chame non lle direi. Manuel, un día tesme que explicar por que lle chamabas o señor das lobeiras. Polo seu valor. Non había xenio como de don Ramón. Unha lobeira é unha zona onde hai moitos lobos. Difícil adentrarse nela. Pero pro señor non había dificultade que lle impedise nada. Valor, moito valor tiña. Por eso lle chamaba así, Manuel. Pero en terra de lobos, ou devoras ou te devora. En fin, a él non lle gustaba nada que lle chamaran así. Traio aquí unhas fotos. Un recordo da exposición. Gracias, Manuel. Gracias polo cadro, Manuel. Oxalá poida quedar no pazo durante moitos anos. Ben, eu voume. Gracias, Manuel. Adeus, dona María. Gracias. Oxalá, Ramón. Oxalá. Pero Deus non quere injusticias. Para ser un desexo, pose ben pouco entusiasmo, mamá. Asiña vai chegar a orde judicial sobre a propiedade do pazo e as viñas do Outeiro. Empeza unha nova etapa, Gloria. E estou aquí para pedirche que volvas canto antes. Canto antes sí, pero primeiro necesito un descanso. Tens que coller unha temporada sabática. Agora ainda estás moi estresada con todo o que pasou. E non pode ser xa. Verás, Gloria, é que vai vir un cliente argentino e gustaríame que o atendeses. Se é argentino, case non me podo negar, non? Xa, pero virás tamén unha mañá. Faríanos un favor se o recibises personalmente. En fin, decidas o que decidas, entendereino. Marcho. Non quero presionarte máis, Gloria. Pois agradezocho. Xa che contarei, vale? Vale. Nada, de logo. Ata logo, Telmo. Que entenderá Telmo por non querer presionar? Pois xo ten entre a espada e a parede. Eu que pensaba pasar todo o día contigo. Por eso, tranquila. Temos toda a vida por diante para dedicarnos días, non te parece? Non teño a cabeza eu para retomar o traballo, eh? Pois ti verás, porque eu sí que non te vou presionar, así que fai o que queiras. Non te levantes, nena. Ainda estás moi débil. Ves, túmbate, anda, que te vas marear. Colle isto. Vouche dar outro calmante. Que tal con Berto, Laia? Ben, moi ben. Gracias por axudarme a reconquistalo. Foi unha boa idea esa do chat. Fixemos as paces e todo volve ao seu. Con verte ao meu lado volvo a ser feliz. Un fillo cambiache a vida, verdade? Laia, teño tantas ganas de que naza o meu. Claro que non contaba con él, pero agora que vai nacer penso loitar por él. Teño que contarche unha cousa. Sei, no, Laia. Sei, no. Vai ser unha responsabilidade moi grande, pero tamén conto con Xan. Sí, claro que sí. El tamén parecía ilusionado, verdade? Pensas que será un bo pai? Tete, perdoa polo de Xan. Perdón, por qué? Non sei de que me falas. Sabes. Noso foi unha historia de liberdade absoluta, pero iso acabou. Agora doume conta do moito que Xan te quere. Perdoa por meterme na vosa relación.
Ti non fixeches nada malo. Entre Xan e eu nunca houbo ningún compromiso. Claro que hai algo que vos une, máis do que vos pensades. Xan prometeu seguir ao teu lado pasar o que pasara. Está enamorado de ti. De verdade pensas que me quere? Laia, axúdame para a cama con tonto. Ay, tranquilizante, tengo a cabeza como un bombo. Jarpo, ponme un café. Un momentiño, Gloria. Toma. Mira, que te quería decir? Viches a Sam? Estíbeno buscando, pero non sei. Buah, pois o ves, dille que os grupos están esperando por él, vale? Sí. Que non nos deixe colgados. Veña. Gloria, quería falar contigo. Hola. Non teño moito tempo, Diego. Café. Gracias, Jarpo. Destituíron a Gonzalo, sabía? Sí, xa sei. Alégraste, supoño. Pois non. Non, Gonzalo merecío, pero non me alegro. Era iso que me querías dicir? Non. Jarpo, un poquinho de leite frío, por favor. Sí. Hoxe presentas antoloxía e, en fin, pensei que... Pois moita sorte. Que verás, é o meu conto e, a fin e ao cabo, escribino gracias a ti. E de que vai ese conto? Pois é toda unha metáfora da vida. Unha metáfora da vida. E cando pensas escribir da vida sen metáforas? Mira, non. Prefiro non ir, sabes? Ao mellor cando contesto da verdade na biografía dos Lantaño, ao mellor vouche á presentación. Ti és parte dese proxecto. Ese conto é o primeiro traballo despois de moito tempo. Pois alégrome de que eu che sirva para algo. Hola, Telmo. Sí, non, xa vou eu para aí. Vale. Jarpo, cóbrase. Sí. Deixoche xusto. Veña, grazie. Gloria. Adeus, Diego. Hasta logo, Jarpo. Hasta logo, niño. Gonzalo estivo hoxe aquí e pretendía sacar información da empresa. Telmo, non pretenderás que eu... Sí, traballarás aquí, Gloria. E instálate canto antes. Moito me temo que Gonzalo volverá a facer das súas. Non, Telmo, non vou traballar aquí. Neste despacho non. Pero este é o despacho de dirección, Gloria. Pero como pensastes que me podía gustar traballar no despacho que foi de Gonzalo? Hai que asinar un contrato con ese cliente argentino e este é o mellor lugar. Unha vez pase. Pero non quero que este sexa o meu despacho. Nin moito menos. Ah, moi ben. Agora vou a buscar. Ben. Xa está aquí. Agora veño con el. Moi ben. Hola, Francisco, son Gloria. Sí, moitas novidades. Reincorporeime a Brandán. Sería moi longo de contar. Mira, por que non quedamos para cear e así falamos? Paréceche? Moi ben. Chamámonos logo. Adeus. Eso é meu. Veño a recoller as miñas cousas. E ti por aquí? Nada, viñache pedir un favor. Pois ti dirás. Ai, estás con alguén? Non, é roupa que teño por recoller. Entón, que? Necesitas algo? Pois estás guapísima,
Quedache moi ben este vestido. Que, da nova colección? Sí, é moi alegre, verdade? Puxeno porque son moi feliz. Pois mira, eu queríache pedir un vestido da colección. Algo sexy. Favorecedor, ti xa me entendes. E ti, para que queres un vestido tan especial? Va, apetéceme. Por que ia ser? Ti saberás. Eu puxen este vestido porque atopei o home da miña vida. Así que sí, é unha nova conquista. Moi caladiño tiñas, E por riba, trátase dun reencontre, Sofaino, máis emocionante. De verdade? Pois mira, eu quero me poñer guapa para alguén moi especial tamén. Referíame a verte, muller. Tiñamos problemas e fixemos as paces. Que a quen te refires? No meu caso non se trata de ninguén da familia. Supoño. Pero quen é? Hasme deixar coa curiosidade. Tanto ten, non o coñeces. Se non mo queres contar, ala ti. É alguén que me quere, sabes? O que pasa é que non mo dixo. Esas cousas sábense de todos xeitos. É maior que a min. Eu creo que por eso que non mo di. Porque me ve moi nova. Prexuizos, que barbada. Eu estou tan namorada del, nunca quixen a ninguén así, A verdade é que nunca te vin tan ilusionada. Pois ainda que el está todo o día enchéndome de atencións. É atentísimo. Ai, que bonito. Quero moitísimo, Faría calquera cousa por el. E de feito, vuno facer. Ai, é precioso, velle encantar. Que sí. Eso? Nada, nada. Pero, pasou algo? Non pasou nada. Toma, colle isto. De verdad que non? Nada, non te preocupes. Veña. Pois, muchísimas gracias. Nada, xa me contarás. Veña. Un bico. Acabaches? Sí, creo que sí. De calquera xeito, como este vai ser o teu despacho, se aparece alguna cousa miña por aí, envíase. Equivocaste. Este non vai ser o meu despacho. Non, claro, estás aquí de visita. Non. Estou esperando a un cliente da Telmo, un novo director da adega, así que, por favor. Un cliente argentino, o señor Somoza. Eu mesmo concertei esa cita con el. Pois, felicítote, Gloria. Espero que teñas máis sorte que a min. Porque vai a racha a miña. Perdo o meu posto na adega, o pouco cariño que teña da miña filla Tete. Bótame da miña casa, dame unha boa malleira. En fin, só me queda perder as viñas do outeiro. Búscachelo ti. Pero, en fin, non hai mal que 100 anos dure. Ao final todo volve ao seu. E xa se sabe, canto máis alto se sobe, máis dura é a caída. Hola, Gloria. César, se tes algo que dicir, espera a que marche Gonzalo. Seguro que trae os resultados do preto. Pois veña, home, digo. Non o fagas. Perdiches. O Pazo e as viñas do outeiro pasan aos seus propietarios legais, os Leiro. Queres comprobalo? O teu abogado debería estar chamándote. Felicítote, Gloria. Mamá! Aboa! Aboa! Mamá! Aboa!
Que boas as ostras. O meu fillo, Laia. Ese neno que tanto quería, xa non vai nacer. Eu quería, sabes? Acouga, cariño, xa pasou todo, vale? Non vale. Como vai valer? Ti sabíalo, verdade? Sabíalo desde o principio. Contéstame, sabíalo. Está ben, Tete, sabíao, sí. Pero por que non mo dixeches? Por que tiven que enterarme eu soa? Teu pai pediume que non cho contara. E el para prohibirche nada, Tens que decirmo. Como puideches facerlle caso? El pediume, quería ser el que... É que non me vale. Ti tamén es como a él. Pero que pensades que son idiota ou que? Acouga, non é eso. Non. Entón que? Atacando. Que pensabades facer para ocultarmo, Por Deus, Olaia, tiño unha hemorraxia. Que pensabades que non me ia enterar? Estabas aparvado polos calmantes, claro que cho ia contar. Pero cando te recuperases... Sabes como me sinto? Meu fillo tiña unhas semanas, pero... todo igual. Sei, no cariño. Estas cousas pasan. Pero unha caída nos primeiros tempos de embarazo... Non foi a caída, foi meu pai. Se non me presionase, se non discutiramos... Deixa xa. Pero te agarra un pouquiño, para, mamá. un pouquiño, que ainda non rematei. Quieta. Espera un pouquiño. Que se pasou xa? Nada, home, nada. Como que nada? Nada, que... Que che pasou? Esbarei na ducha un típico, nada, cabeza contra a pileta, foxiño contra o bidé. Sí. E ti vas poder tocar así? Ah, eso que che preocupa, non? Home. Pero ti non ves como teño a cabeza. Mira, aquí teño que dar puntos, Pasa. Este non é un simulacro. Como? Vas casar? Vas casar? Moi ben. Mamá, saca a botella de fundador. Pero é que non te casas. Non é sen tempo, É que día casas son? Non sei, ainda non sei, pero espero que sexa axiña. Ai, que... Estades todos invitados, Quedamos iso de la miña familia. Claro. E ti... Que? Queres ser o meu padriño? Dilo en serio. Claro. Para mí é unha honra, man. Ai, que... Eso sí vai, Pepe, porque o máis normal é que te deixe colgado, como fai. Pero ti que dis, home, pero ti que dis? Bueno. Claro que vou ir, non faz caso, vou ir. É arregladinho, De traxe. Con gravata. Calcetín. Pero antes marcho, que antes teño que ir a Tete. Ti non vas a ninguna parte. Ti non vas a ninguna parte e tes cabeza fendida. Que cabeza? Que non te moves de aquí. Mamá, deixa estar. Cala a boca, tío, que te hacer meterte na cama e tomar unha aspirina. Teño que falar con Tete. En serio. Por teléfono non, vamos. Sean Rey, quedas arrestado polo intento de asasinato de Gonzalo Lantaño. Veña conosco. Ten dereito a guardar silencio. Que fixeches xa? Que pasou? Que fixo esta vez, meu fillo? Pero deixeme pasar. Que fixeches xa? Perdóame, filla.
Sinto moito o que pasou. Sinto de verdade. Déixame, non quero oírte. Olaia, dille que marche. Eu quería dicircho. Vin aquí para contarcho o que pasara. Para contarme que? Que mataches ao meu fillo? Porque ese foi o que pasou, matáchelo ti. Diga. Pois espero que reciba o que merece. Agora non podo falar. Adeus. Sempre fago todo mal. Equivoqueime outra vez. Pero non era a miña intención. Tete, eu non quería... Non me toques, non me toques. Non me poñas a mano enriba. Ti destrues todo o que tocas. Por que yo contaches? Pedinche que non lle dixeras nada, Olaia. Como te atreves? Que dereito tes ti a desafogarte comigo? Todo foi culpa túa, Gonzalo. Tete ten razón. Non hai nada ao teu alcance que permaneza en pé. Acabas con todo. Que non, Olaia, que non. Que foi un accidente. Pois dixeras yo canto antes. Pero que pensabas? Que un aborto lle pasa desapercibido a unha muller? Hai que ser ignorante. Ti non sabes como me doe todo o que está pasando a Tete. Eu non quería que pasara nada desto. Non quería. Mentira. Non lle fagas caso. Eso é mentira. Tete, que non. Me entendiches ben. Eu que non quero é que sufras. Non. Ti non és meu pai. É imposible que un monstro como a ti sexa meu pai. Mira, vaite daqui. Vaite fora. Non quero verte máis. Vaite, oxalá. Oxalá morras. Non hai perdón se os erros non se emendan. Corrixilo mal leva tempo, e se non podemos volver sobre o pasado, alguén ten que recoller o testemunho. O señor das lobeiras. Manuel, sí, son eu. Acabo de descubrir algo sobre o meu pai que pode ser moi interesante. Ven pola miña casa. O señor das lobeiras. Ai, señora, que contenta estou. Xa sabe que Pepe e Carmiña van casar. Coas ganas que tiña eu desta boda. E que ben se portaron todos os da vila. Voulles facer unha boda con convite e todo. Custoume ferro e fariña. Pero pagou a pena. Non lle parece, señora? Sí, Herminia, felicito vos. Que? Sei que non hai boas noticias. Herminia, acordaste dun soño que che contei hai pouco? Sí, muller, a ti facíache moita gracia. Soñei que tiña que abandonar esta casa. Xa me acordo. Un soño que se tiña que ir do pazo. Soños son, señora, non... Pois fíxose a realidade. Efectivamente, esta carta non trae boas noticias. Que me di? Teño que abandonar o pazo. Pero que me está dicindo? Os erros do pasado deben ser reparados. A verdade ten que sair á luz tarde ou cedo. Se un mesmo non pode corrixir as súas propias equivocacións, alguén tomará o relevo. Non é tarde para poñer as cousas no seu sitio. Non te das conta?
Neste artigo meu pai está deixando unha mensaxe ben clara. O artigo trata da necesidade de industrialización dos viñedos na Galicia daquel tempo. E logo desvíase do tema. Papá escribiu uno pouco despois da morte de Ramiro. Crees que hai algunha relación? Está clarísimo, Manuel. Cando escribes, moitas veces é a propia conciencia quen dicta o texto. Para. Podo entender o que me dis. Pero non encaixa na personalidade de don Ramón. El sempre emendou as súas faltas. Non era de deixar cousas pendentes. A morte cambia as cousas. E a meu pai non lle deu tempo de purgar as súas culpas. En parte sí, enviándolle cartos á viúva e á filla de Ramiro, pero non tivo tempo a completar o seu labor. Ten que ser horrible morrer coa conciencia manchada. Para iso estamos nós. Para tomar o camiño de meu pai. Eso di o artigo. Seguirei adiante coa biografía e contareino todo. Refíreste a verdade sobre o homicidio de Ramiro Leiro. E a tua nai que? A ela non lle vai gustar nada. Estamos pedindo meu pai. Teño a briga de seguir adiante. Manuel, imos. Teño que ir a casa do Laia. Algún problema? Tete non está moi ben. A que lle pasa? Nada importante. ¿Sí, diga? Hola, Felisa. Sí, está aquí. ¿Cómo? Xa yo digo eu. Que pasa? Detiveron a Xan. Que? Non sei, Manuel, tens que ir polo cuartel. Ese cabeza tola. Ai, señor. Hola, mamá. Atraseime un pouco facendo a compra, pero que todos eran entreterme. Ai, bueno. Coas presas esquecín o leite. Chéganos co que temos para acabar o mes. Mamá, contesta. Chéganos o leite para pasar o mes. Chega, Carmiña, chega. Paréceme que nesta casa pouco máis leite vamos gastar. Pois mira, o que che dicía. Todos eran a preguntarme por Pepe. Que como nos ia, que para cando a boda. Pois hai unha vergonza. Pero mira que son entrometidos, Onda que a xente quere contos e non hai maneira. Que lles importará a eles? A miña vida. Anda de laretas. Se se metesen máis nas súas cousas, mellor lles iría. Abondo terán que rañar nas súas casas, non che parece? Parece, muller, parece. E que pasa, mamá? Ei, non estarás morriñenta agora que vou casar, Non era o que querías? Quería, Carmiña, quería. Pero agora xa veremos se casas ou non. E logo? E por que falas así agora? Senta, Carmiña, senta. Senta aquí. Pero... Ímonos ter que ir do Pazo. Pero que dis, mamá? Por que temos que irnos do Pazo? Gloria gañou o preito. Esta casa é dela. E Dona María xa se está preparando para sair. E nós? E nós, mamá? Pero se a nosa casa tamén é do Pazo. A nosa casa é do Pazo, pero temos que marchar. A ver ahora para onde imos. Aquí botamos toda a nosa vida, Carmiña. Quedamos en casa e sen vivenda. Ai, veña, mamá. Non te preocupes. Sairemos adiante, xa verás. Co que eu saque cosendo e algo máis, xa tiraremos. Aquí te criei, Carmiña. Aquí criamos tamén a Uxía. Nestas 4 paredes queda toda a nosa vida. Ai, mamá. Veña, non chores. Ya podemos alugar unha casiña no pé do mar, vale? Ai, neniña, empezar de novo os meus amos. Non che vai ser moi doado, Carmiña.
Veña, non te preocupes, mamá, xa verás como seguimos adiante. Ai, Carmiña, Carmiña. Eu estaba na casa de Xan, home. Estaba fora ali precisamente porque lle quería dicir que fose o meu padriño de boda. Cando, pois... Espera, que soy padriño de boda? Non me digas que vas casar con Carmiña. Sí, vou casarme con Carmiña. Mira, el xa aceptara, se o íamos celebrar e todo. Felices sacar unhas botellas para Pero que brindar. salen que para poder gaita, Pepe. Vas casar con Carmiña. Sí, vou casar con Carmiña, xa che digo que íamos brindar e todo. Pero cando? Onde? Vas facer festa? Pero eu que sei nin cando, nin onde, nin que, home, que che estou contando que hai un problema moito máis grave. Si, home, si, que tens que facer un traxe, non? Hai un problema con Xan, Harp. Si, home, si, ti e San e ti... Vai a dos pés pa un banco. Home, que hai, Diego? Que hai? Veño do cuartel, feliz está desfeita. E Xan, como quedaba Xan? Mal, vai ser difícil sair desta. Pero teñen probas, poden acusar de intento de asasinato. Asasinato? Pero de que falades? Que ten que ver San con un asasinato? Ai, agora quérelo saber. Cando che quería contar o que pasaba non me deixaches que che contase e agora queres que che conte. Que a Xan o prenderon por lle dar unha malleira a Gonzalo. Boa, e por darlle unha somanta a quen a mereces a falades de asasinato. Gonzalo denunciou neses termos. Mira, que ben fixo este San. Eso que quería tu irmán desde fai moito tempo. Era o que estaba buscando. Cunha pouca sorte todo queda en nada. Estaba no interrogando. E cunha pouca sorte, e se non hai esa pouca sorte que xa non merece ir ao cárcel, non? Quizáis cunha fianza razoable o solte. Estando Gonzalo polo medio... Se ese mal bicho quere darlle un escarmento a Xan vai non conseguir. Nese caso que se vaya preparando para ir ao cárcel. Pero que mal fixo Xan, home, pero que mal fixo. Se ele non merece isto, se tiña motivos de sobra para facer o que fixo. Estábamoslo celebrando, co ben que estábamos pasando, e ala, levanmo preso. Esperemos que a Garda Civil sexa razonable, eh? Veña, Pepe. Oxalá teña razón, pero... non sei, eh? Hola. Precisamente ia para o hotel. Que che pasa? Que me pasa? Que perdín, que sigo perdendo. Que se me van as cousas das mans, que quedo sen nada, Uxía. Que? Réndese o home que ata agora o conseguiu todo. Que estás de broma? Non, acabouse. Gloria gañou o preito. Venceu. Eu non estaría tan segura, eh? É todo por culpa miña. Gañoume en todas as batallas, unha por unha. Non merece outra cousa. Pero non volverá a facelo. Esta foi a derradeira victoria. E case non vai ter tempo de celebrala. Que saberás ti? Dixenche que te axudaría, non? Axudarme en que? E como? Que fixeches, Uxía? E que significa eso de que non vai ter tempo para celebrar a súa victoria? Que fixeches, Uxía? Nada. Nada que deba preocuparte. Como que nada que deba preocuparme? Como que nada que deba preocuparme, Uxía? Que fixeches? Que significa isto? Que fixeches co pleno, Uxía? Que fixeches? Tranquilo, é xogada perfecta, non nos descubrirán. Todos van pensar que foi Diego. Pero que Diego, nin que? Onde botache o veleno? Nunhas ostras.
A Gloria gustanlle, e mandeillas. Fíxenlle chegar un paquete en nome de Diego. Pero como pudeches facer tal cousa? Pero... Cristo bendito, Uxía. Ainda non creo que o pazo das viñas de Outeiro sexan meus. Ai, pois agora pon os pés na realidade que ninguén os vai quitar. Por fin o patrimonio de meu pai recuperado. Pareceme increíble. Fixexe xustiza, Gloria. E derrotaches a Gonzalo. Por unha vez gañoulle alguén. Eso xa se verá. Non as teño todas comigo. Tixa de preocuparte, recréate na Victoria, anda. E ese paquete? Ah, sí, estaba na porta. Deberon traelo mentres estábamos fora. Enviou no Diego. Ten unha nota moi cariñosa. Que pasa, xa liches? Sí, e ti non a vas ler? Xa liches ti? Ai, mamá, como és? Diego quere facer as paces contigo con esta gasallo, ti nada. Veña, non me digas que non tes curiosidade. Non sexas descortés, anda. Veña. Son ostras. Este Diego está en todo, xa sabía eu, mamá, que Diego non se ia esquecer de ti neste día. Por onde vas? Por favor, espera, dime por onde vas. Marcha para casa, Uxía, xa me encargo de todo. Vas para a casa de Gloria, verdade? Por qué? Por que lle tes que axudar a quen che fixo tanto mal? Cala a boca. Gloria, ódiate. É o momento de desfacerte dela. Escoítame ben, Uxía. Eu podo ser un canalla, un desgraciado, pero ti non és unha asasina, entendes? Non quero que volvas falar así. Pensa no que gañas desfacéndote de Gloria. Non vayas á súa casa, é a túa oportunidade. Pero a ti quen che mandou meterte onde non te chamaban? Quería che axudar. Non soporto verte afundido. Quería estar contigo. E para estar comigo, causasme problemas. Non digas andeces, anda. Eu quérote, Gonzalo. Nunca quixen a ninguén como te quero a ti. Outro brinde. E este por que? Imos brindar polo comezo dunha nova etapa. Unha nova etapa para todos. Para César e para ti tamén. A que esperas, Leonor? Añadillo. Xa nada, que quero dicir que eu tamén estou disposta. A ter un pai. Si, a eso, supoño. Ala, xa o dixen, Cheguei a temer que nunca me aceptarías, filla. Vanse estragar as ostras, O que dixe é absurdo. Ti non podes estar namorada de mí. Claro que sí, e ti tamén de mí. Fuches ti que me buscou dende o principio, recordas? Quixesme seducir con axudas e agasallos. Non, Uxía, eu nunca quixen nada contigo. A mí non me enganas, Gonzalo. Coñézovos perfectamente os homes. E sei que ti tamén me queres. Eu non te quero. Entre ti e máis eu, eso non é posible, Pero Uxía. por qué? Porque es maior que a min. Eso non me importa, Gonzalo. Non é por eso. Entón? Por qué? Dime por qué. Acepto o que che estou dicindo, Uxía. Eu non te quero. Ah, non. E por eso me axudas sempre. Por eso non queres que ande con outros. E intercedes por min en todo momento. Por eso. A ver, dame unha explicación. E porque estás namorado de Gloria, verdade? Sei que es colgado dese desgraciado. Sí. Sí, quero a Gloria. Pero aínda que ela non existise, eu nunca me enamoraría de ti. Eso non é verdade. Estás mentindo. Por qué? Porque son teu pai. Porque son teu pai. Entendes por que che axudei? Enténdelo, Uxía. Mamá, colle unhas tan boísimas, Probarei non se me deixas. Ainda vas coller unha anchenta, xa verás. Ti probachelas? Imos por vos xesús. Oe, César, unha vez que teño a sentencia, como fago para recuperar o patrimonio? Ah, moi simple. Primeiro temos que esperar os prazos pertinentes e pasasme un limón. Sí. Toma. E despois... Que presas, non vou! Xa vou! Gloria, as ostras, polo que máis que irades, non as toquede. Que pasa coas ostras? Por favor. Por favor, dicidme que non as tocastes. Que pasa coas ostras? Que lles pasa? Que pasa, fillas? Gonzalo, que
Pero, por favor,